Benvidos un día máis a miña canle. Para os que non os saibades, eu son unha fan dos xogos de mesa, así que hoxe vos traio 5 xogos de mesa galegos. O primeiro xogo que traio é o Gatipedro, que é este de aquí, que é un xogo de cartas que vai sobre mitoloxía galega e seres mitolóxicos. O xogo é moi parecido a Dabel, non sei se coñecedes ese xogo. E o xogo consiste en que cada un ten un conxunto de cartas e no medio da mesa aparece unha. Por exemplo, se saíse a Santa Compaña, o resto de xogadores temos que intentar poñer algunha destas cartas por riba desta. Entón, isto sería porque a Santa Compaña está relacionada ca noite, cas cadeas, cas campás ou ca negua. Entón, se algún de nós temos algunha destas cartas, poñémola por enriba. Por exemplo, poño por enriba a noite, porque é a mesma que esta, e aquí por encima solo se poderían poñer ou o Urco, ou o Gatipedro, ou a Santa Compaña. E así, seguido, sería a ver quen pon primeiro as cartas e o primeiro que acabe o seu mazo de cartas gaña. Este xogo está super guai porque como que se ve que está feito con moitísimo mimo, tes unhas cartas nas que aparecen os distintos seres mitolóxicos explicados. Non sei, como que relacionas moitísimo máis os distintos seres con distintos elementos ou entre eles. Por exemplo, gostei moito desto, que os biosbardos, como non se sabe como son, pois aparece un interrogante. Por exemplo, o Gatipedro, que a figura mitolóxica non é tal cual esta, aparece a noite e a sal porque o Gatipedro entra nas casas dos nenos e fai que mexen por eles mentres durmen, e para que non entre na túa casa tes que poñer un puñado de sal. Así que, non sei, como que fai que entendamos moitísimo mellor ou que nos quede na memoria moitísimo mellor todos estes seres mitolóxicos. Así que me parece un xogo maravilloso. Ademais de que este tipo de xogo a mí me parece super divertido porque como de rapidez, de ir hilando figuras e tal, así que a min a verdade que este é dos que máis recomendo. E bueno, esta marca Brazolín a verdade que fai cousas super bonitas e así con moito significado. O seguinte xogo que traio é este, que se chama Arumo Xogar, que é un xogo de preguntas sobre Galicia. Está completamente en galego. Este xogo sí que como que me gusta moito que todos os elementos que aparecen están relacionados con Galicia e ca historia de Galicia. Por exemplo, aparece o Torque, que é da mitoloxía da cultura castrexa. Aparece o Trisquel, a folla de carballo, o dolmen, e bueno, cada un destes elementos significa que son un tipo de preguntas, é así parecido trivial. E bueno, trae así preguntas sobre historia, literatura, lingua, lendas, folclore e tradición, xeografía e medio natural, arte e cultura, localidades e léxico e ortografía. Así que bueno, dependendo do simboliño que che toque, pois é un tipo de preguntas. Bueno, este xogo é a partir de 15 anos e a verdade é que as preguntas son un pouco complicadillas, pero bueno, para eso está o xogo, para aprender, así que a verdade é que está super ben. Bueno, o seguinte xogo que vos quero ensinar é esta baralla de cartas, a baralla galega, que é preciosa. Vou vos ensinar as cartas porque a verdade é que é unha baralla normal, como a baralla española, pero os debuxos son preciosos e son ambientados en Galicia. Bueno, esta baralla de cartas é de Alejandro Mosquera García, que aparece aí. E bueno, como vedes, a primeira parte é a vieira, o sea, o primeiro palo de cartas. Aquí temos a meiga. Aquí o boi, supoño. E aquí a gaiteira. O seguinte palo é o viño, é a cunca. E bueno, o mesmo. O seguinte é a fouce. E nada, parece eso, o mesmo. E por último, os pementos de padrón. Nada, que esta baralla é eso, é unha baralla normal e corrente, pero moito máis bonita, e me parece precioso que sexa así con cousiñas da cultura galega, así que a verdade é que xa solo por bonita que é,
pois mira, paga a pena. Os seguintes dous xogos que vou ensinar non son xogos como tal en galego, pero bueno, sí que quería ensinarlos porque a verdade é que están super ben. O primeiro é este, que lle deron ao meu pai por correr unha carreira na Merca, na provincia de Ourense. É un xogo de preguntas sobre a Merca e dos bolechas. Eu a verdade é que moito non sei da Merca, pero bueno, os que se xades da Merca, o mellor vos fai ilusión e non sei se onde se pode atopar ni nada, pero bueno, o mellor está por aí. E bueno, o último xogo que vos quero ensinar é o Monopoly de toda a vida, pero Monopoly edición Galicia. É unha versión super chula, está todo en galego e castelán. E bueno, o tabuleiro recolle así lugares de Galicia, bueno, por orde de importancia. Está aquí en último lugar, o máis caro sería a Catedral de Santiago. E o máis barato sería a Ponte do Milenio de Ourense. Aí está. E nada, aparece así todo con lugares de Galicia. E sí que me fai moita ilusión porque, ademais desto de que, bueno, son sitios que todos coñecemos, ademais deso, como que en vez de mercar casas ou hoteles, o que mercas son pazos e hórreos. É algo que me parece super chulo. E bueno, espero que vos gustasen estes 5 xogos. A verdade é que me gustaría ter traído moitísimos máis, pero non teño, tampouco coñezo moito máis, o sea que se coñecedes vos algún, por favor, dicidemo porque me encantan os xogos de mesa e bueno, pois todo que sexa probar xogos novos estou encantada. E bueno, pois ata o próximo vídeo.